A fotografía de Aida Pascual é unha fotografía moi estética, utiliza recursos moi da publicidade, pero sí que detrás ten toda unha conceptualización moi marcada dentro do que é a historia da arte e dun momento moi concreto do romanticismo. Cando vemos as súas fotos, probablemente nos leve a esa imaxe que temos todos na cabeza cando estudiamos o romanticismo, pois hai nomeadamente algunhas fotos como a do árbore, por exemplo, ou a da moza loitando contra a natureza, pois sí que é esa imaxe que temos idílica do romanticismo. Aida recupera todas esas iconas do romanticismo clásico e nos trae transformados en fotografía moi con conceitos contemporáneos da fotografía, pois o mellor de moda, digamos, unha visión moi esteticista e moi contemporánea, pero si utilizando pois todas esas iconas clásicas. Dentro fora é a temática deste ano do festival e de modo que todas as exposicións, tanto da sección oficial como do outono aberto, pois teñen que ser remarcadas nesa temática. E esta exposición é, digamos, ese fora superlativo, non? Si cualquier persoa fai un itinerario por todas as exposicións do outono, que o outono fotográfico é como unha sala expandida onde se pode facer un itinerario, este sería, en contraposición con outras exposicións, esta sería, pois, digamos, o fora superlativo donde pois, a autora retrata esa macrovisión da natureza, até deixando pois, o papel da humanidade, o papel das persoas, pois, nun segundo plano, dándolle moitísima máis forza á natureza, non? As exposicións que xa temos abertas, que aínda quedan desta primeira tanda, quedan moitas por abrir, pero sí que está habendo pois moitísimas visitas, como sempre, pois é un placer para o outono fotográfico utilizar esta sala do Centro Cultural Marcos Valcárcel, que xa é unha sala histórica dentro do festival, e a valoración de momento é positiva. Aínda quedan moitas exposicións por abrir nesta primeira tanda e sí que chegando ao Ecuador, como todos os anos, ao Ecuador do festival, pois abriremos unha segunda tanda de exposicións en casi todos os espazos. Lembrar que este ano o outono fotográfico son 92 exposicións repartidas en 70 espazos expositivos, donde participan 304 artistas. Lembrar tamén que este ano tratamos de equilibrar a balanza e fixemos un grande esforzo por programar e dar visibilidade a traballos de mulleres para acadar un 70% de mulleres desas 304 artistas que participan este ano na 34 edición do Outono Fotográfico.